A ver, que acontece exactamente nesa aldea, se podemos axudar nalgo para que Ángela poida normalizar a súa vida, porque o que temos claro é que vivir así, que estades vendo agora mesmo esta muller como ten que ir a por auga a fonte, e logo ten que ir ao río, dende logo non ten sentido ningún que esta muller teña que ir a pola auga nesas condicións nas que estades vendo agora mesmo. Iso non é vida boa. É o traxecto que ten que facer Ángela desde hai mes e medio para poder ter auga. Son 500 metros que non pode facer a pé. Paga un taxi cada 2 días e de momento, aínda que non é a mellor alternativa, di, é a única que ten. Que utilizas esta auga? Para todo, para min, para os animales, para fregar a casa. Son a que bebo, non teño outra. Aquí non hai ningún letrero que proíba collela, pero eu teño unha pensión pequena. Non me podo permitir o lujo de todos os días a un supermercado a coller unha agua. Cando che toca vivir malos momentos, tens que vivilos. Eu vivía con miña irmán, pero o 23 de agosto do ano pasado encontrei unha morta na bañeira. Falaches cas autoridades, con algún con alguén do Concello para solucionar o asunto? Falei co alcalde, coa asistente social, coa arquitecta Sila. O alcalde pasa un poquinho de largo. Díxeme que non é da miña competencia, que non sei que non sei canto. E o tenente do alcalde díxome, mira, vai te lavar ao río. Así, vírenche as costas e ela. E como te sintes tú? Sola. Nós como Concello pomos da nosa parte ao máximo posible, pois eso, traéndolle agua para poder asearse, agua para beber, ten botellas pequenas para poder beber. Como usuaria, cando son pois 4 veciños contados, é dicir, 4 casas nas que son unha comunidade de usuarios que para ben de todos teñen que se entender entre eles. A mí cortaron a agua o día 10, fixome o día... Non se pasou a Olímpica, pero alguén lle dixo de verdad? Usted reafirma do que sale na publicación de que a mandamos a bañarse ao río? Perdón, sí, o tenente do alcalde. Tedes que entender que é un conflito privado entre vós. Non estamos mediando e vémonos salpicados por intentar mediar e intentar axudar e ao final salimos perjudicados cando non é o noso... A ver, é problema porque é unha veciña que está sin agua, evidentemente. Pero nós, hasta o momento, non podemos por máis da nosa parte do que estamos facendo. É dicir, dixemos, vamos a mediar no medio para poder chegar a un entendimento, pero é que non hai voluntade. E se te quedas conmigo de que un fraccionamento que aceptas ese fraccionamento desa deuda intentando nós mediar con eles que non querían e ao final cederon e chegamos ao momento da verdade e te botas atrás e que así por varias veces, non pode ser, é dicir... Eu non me botei atrás, eu nunca me neguei a pagar. Vamos, eu sempre dixen que pagaría como pudese. Pago fraccionado xa acordamos un montón de veces e ao momento de chegar a culminar ese pago fraccionado nunca se efectuou, entonces isto é un... O resto de veciños non quixo pronunciarse, mentres a súa abogada xa interpuxo unha denuncia no xulgado de Ponteareas e tamén se comunicou coa Confederación Hidrográfica para topar unha solución.